Saúdos, benvidos, cartéis, cartaces e afiches. É eh? o nome da exposición de Valdomero Moreiras que hoxe nos acompaña aquí. Benvido, Valdomero. Bo día. Eh, vamos a falar dunha faceta túa creativa que ten que ver precisamente con eso, con eses cartéis que fuches facendo ao longo dos anos para diferentes eventos. Sí, sí, pues, efectivamente eh, resulta que eu tiña unha, unha, unha colección deles que, que non me había percatado nunca de, de que eran tantos. E... Eh, Nunha ocasión, bueno, nunha ocasión, o ano pasado, surgiu unha, unha charla, de, digamos que didática, cos mestres do, do, INS, do de Celanova, Celso Milo Ferreiro, e ali, descubrindo, os levelles, os meus traballos para que eles eh, viran todo ese traballo e como eu facía, surgiu a idea de, dos, propios mestres de, do Instituto de que fixera unha, unha exposición o, previa, o Galino Instituto en algún sitio. E aí surgiu a idea de facela en Celanova. Por eso en Celanova é o primeiro lugar, é, é onde nace, sí. eh, pero a partir de aí a exposición a idea é Que a nos visite tamén na cidade... Sí, a idea é, é traerla aquí a Biblioteca Nos de Ourense e elevala ao Concello de Valdeorras que podemos ver nesa exposición? Cantas pezas hai? Hai ao redor de unhas 80 pezas. Desde os, os primeiros cartaces que eu, cartéis, cartaces que eu fixen para anunciar as miñas propias exposicións. Nunhas épocas onde pensar entre a edad que tiñemos eh, e a falta de, de recursos 100%, eh, tiñemos que inventar eh, Solucións, e unha delas era facer os nosos propios cartéis na casa, no taller, na... pintados a mau, un por un, nunhas cartolinas. Entón, resulta que de casualidade eu teño algúns deses cartéis feitos a de, desa data. nos nunhas carpetas que ao longo, ao longo da, da miña vida foron pasando de unha a outro, quedaron na casa da familia e ahora recuperainos. Os protagonistas son un montón de festas, bueno, sí. moitos personaxes tamén. Sí, claro, despois digamos que xa a nivel profesional es eh, foise convertindo nunha nunha faceta de, bueno, de de traballo a paralelo paraixo a, a miña a, a miña maneira a, a a miña, digamos, labor como pintor ven eh, participando gratuitamente en, en, en eventos ou ven participando en concursos ou ven en, directamente encargados por, por, por algunha administración Por exemplo, temos desde a Festa da Historia de Rivadavia, se sí, non me esquezo sí. eh, Festival de Cine de Ourense Festival de Ourense, si sí. Reivindicacións Políticas e a última, temo la aí encima da mesa que quero que nos la enseñes a cámara sí. porque é unha preciosidade eh, eh, donde, eh, A ti Sí, así. Se si así eras un pouquinho máis, así, así, perfecto. Este é o derradeiro traballo. É unha pomba da paz. É unha pomba da paz totalmente rota, eh, destrozada por, o bombardeo de Palestina, de Gaza. Aí aparece unha bandeira que pode ser a, a, silueta de un neno. As, os, as, os brazos e a, e a, e a cabeza. E aquí añado unha especie de... Non é un poema. Eh, escrito por min que dice Cada neno unha pomba, cada pomba unha nena, cada muller cen pombas, cada cen pombas un pobo, cada pobo a súa liberdade. Basta xa de bombardeo. A técnica desta en particular, é a mesma técnica que utilizas en todos os cartazes? Eh, sí, sí, son, son recortes de cartolina, neste caso era papel de algodón, donde logo vai ser fotografiado e rematado o cartaz nunha, eh, nun ordenador. É unha técnica colax. Sí, unha técnica colax, sí, sí, 100% colax. E lixe sempre o mesmo tipo de papel ou vas variando dependendo do producto sí, que queira reflexar? Sí, vou variando. Normalmente traballaba con cartolinas normales e, e últimamente estou escolhendo, seleccionando papéis a gordón, papéis máis gordos, como no caso de... Bueno, non, non sei se tenos, non temos aquí... Oxe nos faltou a Olga, que iba, iba a traer un -rae. Olga pendrive... Olga era comisaria da exposición. Eh, ah, sí, Olga, Olga, Olga Pastor. Pero temola un pouco accidentada, pobre, sí, non no pudo vivir. Sí, pero no estar hoy, entonces quedámonos en ese apartado de, de os los carteles aquí na la propia, na propia entrevista eh a través librinho, de un penray. Este libriño está recollido recolle, os, os cartais, pero os, car, os cartais, pero bueno, aquí sería imposible ora velos neste formato. Hai unha serie de entroido, por exemplo, que me Hai unha serie allá. de entroido eh que foi medrando a medida que eu fun descubrindo e incluso ahora mesmo eh acabaron de aparecer uns persoeiros novos do entroido que está, que están recuperando en Xuqueira da Vía, na propia Maceda, e esos aínda están sin facer. Pero sí, hai unha colección de vinte e tantos persoeiros. Decías que compaxenabas sí. a túa faceta eh, como pintor sí. con esta, coa creación de cartéis. Como vai esa faceta de pintor agora mesmo? En que está traballando Valdomero Moreiras? Bueno, sigo, como, digamos, como sempre, nun camiño evolutivo, as variantes que, que poda surxir no, no espacio do tempo, pois pues vou presentando exposicións. Eh, a próxima aquí en Orense posiblemente sexa no 95, onde, bueno, aparecerán, pues, a miña línea habitual, pero con moitas novedades Eh, botas de menos o Museo Municipal de Ourense, porque eras unha das persoas eh, sí. que non só espuñalí, Sino que o visitaba. Si, sí, claro, claro, como non vou bo votar en falta, en falla, é algo que non ten, bueno, non non non, non teño adjetivos para de, para definir esa ese atropelo de, de facer desaparecer un museo, quando o lógico seria abrir máis. Os museos, decía eu, nun momento aquel de reivindicación, decía, os museos non se pechan, os museos ábrense, e solo se pechan os luz <laughs> de todo o ano. É o único día que se pechan os museos, de unha maneira internacional, pero por outro lado os museos ábrense. Teñense que abrir, teñense que seguir abrindo. E, en Orense temos esa, esa magua, de ter o, o museo de, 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 arqueolóxico pechado desde fai 25 anos, donde xa hai 25 anos que deixaron de pasar todos os alumnos de todos os institutos e colexios de Orense por él. E iso é unha, é unha tristeza inmensa. E o mesmo era como museo municipal, un espacio que estaba aí funcionando prácticamente eh, a diario seguido con un público constante, afeito a a a ir a él, Bueno, pues, pues ahí está pechado. Non se entende. O museo está pechado, pero os artistas seguides creando. Sí, sí, claro, por supuesto. Eh Óscarteis, que te aportan a ti a nivel persoal, porque o proceso creativo é moi diferente? Sí é, a, da, a dunha pintura. É moi diferente. Eu traballo con tesoiras e con cúter. Entón, a tesoira, neste caso, é, é, radicalizar un xesto. En vez de facelo a mão, dibuixando con un pincel ou con unha cinta de carroceiro que eu traballo habitualmente, o corte dunha tesoeira tesoira radicaliza o, o a línea de dibuixo e iso, e iso crea un espacio diferente de todo e un camiño distinto, que podo despois metelo na, no propio ambiente meu a diario de, de, de como pintor, meu como artista plástico. Eh, farás de radicalizar coa tiseira. Si cando metes a tiseira te confundes, repites ou deixas que vaya o camiño por onde ela foi? bueno, se si, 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 es, si, ese equívoco foi, bueno, ou ese accidente, eh, resultou exitoso, pues entonces vai avante, adiante, senón repito, claro, repito hasta, hasta que sale o que eu quero, por supuesto. Valo Pero hai accidentes que favorecen, e hai accidentes que non, que non, son torpezas que hai que correcir. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, estaremos pendiente de cando chegue esta exposición a Biblioteca Nos, que é outro espazo tamén Fantástico. precioso para mostrar a obra ali. Fantástico. Moitísimas grazas tamén a todos vostedes por acompañarnos un día máis.